En aqueles tempos, Eduardo Pondal só pensaba en como escribir o himno galego. Teño que buscar a alguén para facer o himno galego. Teño unha idea. Aí está Pondal. Voullo comentar. Home, Pascual! Canto tempo! Que te contas? Teño unha proposta para ti. A ver que che parece. Ui, non me metas medo, Pascual? Quero que fagas himno galego. En serio? Fareino con todas as miñas ganas, prométocho, Pascual. Moitas grazas, Pondal. É un placer contar contigo. Ei, Pascual! Que pasou, Pondal? Podes confiar en min, Pascual, prométocho. Bueno. Tocará comezar a escribir. Non podemos perder tempo.